que falando de conducción, antes xa nos contaba Miguel Mandallo, que estaba aí en Cangas, como, claro, isto de aproveitar esas leiras onde, bueno, pois non temos nada plantado, pois para montar un Leira Park, pois estáse convertendo pois nun negocio, a verdade, cada vez máis rentable, tendo en conta como están os nosos areais, cada vez máis ateigados de xente. Miguel, iso sí, para montar un Leira Park hai que ter as cousiñas en regra, non? Efectivamente, compañeiros, para ter un Leira Parking legal temos que ter moitas cousas en orden. A nivel legal, Ezequiel, que necesitamos para abrir un Leira Parking? Pois o primeiro, bos días a todo eso, o primeiro pois ser autónomo. Ven comigo, vamos andando un pouquiño. Ser autónomo, pagar impostos, claro estás, ter unhas certas medidas de seguridade como un seguro de responsabilidade civil. Mira, ven un coche aí, aquí entran cartos, Eu vin entrar xa varios coches, moito movimento aquí, compañeiros, mira, que pase, aquí, Ezequiel, facturando aquí, moi ben. Factura barrera, non? Factura barrera. Bueno, o que estábamos dicindo, non? Que é o que necesitamos, pois o primeiro que haga unha regulación efectiva por parte do Concello, unhas medidas de seguridade que debemos ter tamén, non? Como un seguro de responsabilidade civil, debemos ter pois un botiquín de primeiros auxilios, uns extintores por se hai unha incidencia dun incendio en un vehículo. O sea, ao final son moitísimas cousas que para ti, claro, son gastos, pero ti, canto cobras por pasar aquí un día, por exemplo? Eu cobro, por 12 horas, cobro 3 euros. Só 3 euros? 3 euros por 12 horas de aparcamento, sí. Para ti é rentable este negocio? Home, tendo fincas, pois sí, antes de tela libre, claro que é rentable. Se non estaría libre mirando para min. Porque ti pagas moito seguro por esta finca, porque é moi grande. Comentabasme antes que ti pagas un seguro dependendo do tamaño do Leira Parking. Sí, nós e os compañeiros, cada un, pois paga, me imagino que en proporción do aparcamento e da seguridade que ten que ter dentro, claro. Claro, a min gustaríame preguntarte por o que pasa aquí. Xusto aquí, compañeiros, vemos unha camper que non está dentro do Leira Parking de Ezequiel. Que opinas desta xente que non quere pagar eses 3 euriños que a ti pois te axudan un montón? Bueno, eu penso que tanto este vehículo como outros que aparcan nas nosas rúas deberían ser sancionados. Que ocorre? Que por desgracia para os veciños do Ío, a policía nosa local, pois non está traballando o rural desde hai 2 anos. Claro. Pois eu unha preguntiña moi rápida antes de despedir para devolver a conexión aos meus compañeiros. Pódese vivir ben co Leira Parking no Brán? Home, ganas uns cartos, tes un traballo, non vives todo o ano. Non vives todo o ano, non? Para nada. Pois, compañeiros, deixamos aí a cifra, a cantidade, debatide vos. Canto credes que se pode gañar cun Leira Parking? Vémonos! Bueno, tía Ollo, Mandallo, xa lle dixeches a Ezequiel, aquí entran cartiños, Ezequiel, aí ya lanzaches. Óscar, o que toda Galicia quere saber agora mesmo, a ver, canto se gaña montando un Leira Parking? Pois imos averigualo, pero xa o dixeches ao principio do programa, eu creo que moita xente vai empezar a pensar se poñer patacas ou poñer un Leira Parking. Eu non quero que deixedes de plantar patacas, que están moi boas, por moito carto que de isto, pero imos analizalo de entrada, imos ver os datos. Para comezar, temos a tarifa habitual que estaría entre os 3 e os 5 euros. Iso sí, todo isto dependendo de varios factores. Por exemplo, a zona. Non é o mesmo aparcar en Marín que en Sanxenxo, que están máis ateigadas, non? E, por suposto, cando falamos dun evento especial, como pode ser unha festa moi concreta ou un festival, o prezo pode subir ata os 10 euros, amigos. Que significa isto? Pois que o custo medio por hora está entre 1 e 2 euros. Pero se és cliente habitual, podes atopar bonos mensuais incluso que roldan os 60 euros na temporada de verán. Canto pode gañar o propietario dun Leira Parking, que é o que todos queremos saber? Pois como vos galegos a resposta é depende. O número de prazas é a clave. Na zona de Bueu estiman que hai dispoñibles unhas 1000 prazas, por exemplo, das que moitas non están reguladas. Pero imos poñer un exemplo. Unha leira con capacidade para 100 coches. Se cobramos 3 euros por vehículo, poderíamos gañar como mínimo pois 300 euros ao día. Isto suporían 9000 euros ao mes.
Así que, amigos, as cifras soan ben e son máis competitivas que as dos garaxes convencionais. Así que, despois de escoitar isto, Rocío, temo polas patacas no meu plato agora mesmo. María, que montamos algo? Oi, Como ves? como me gustaría que pasara, Aí que nos as ter dúas. unha playa cerca das nosas Poñemos leiras. unha cadeira aí, Exactamente. como Ezequiel. Hai que facerse autónomo, sí, xa dixo. eu xa son autónoma. Mira, Eu xa está. Pago o seguro tamén xa o teño pagado de responsabilidade civil. O único que nos falta é faturar. Manel, barreira. como ves isto? Home, vexo ben, eu o uso, cando vou á playa sempre uso É que moi o leirapal. práctico. Non se está vendo porque nos ven, non vou contar os coches que entran naquela finca, porque pasa de los 300. Dios En mío. serio? Un día bon, hai mamaño outra. E canto custa? 3 euros. 3 euros tamén. Subeu no do ano pasado este ano, pegou unha subida dun euro. Bueno. Ya non ano de euro en euro, de entre dous albas. Vámonos plantar en 5 euros. Pero tamén vou dicir unha cosa, que son moi, fan un avío moi bon. Sí. Están controlados os coches e tal. Pero hai outra cosa, por exemplo, había, non era un leirapal, era un parque público, na playa de Cabañas, como vou decir, lo siento mucho, que teño moitos amigos, que era público, e agora se dedicaron a poñerlle barreras e cobrarte 5 euros. Cando sigue sendo o mismo, pero con unha barrera. Cando xa era público. Claro, que eso hai certa trampiña aí, Eu non? creo que sí, Fixeron a playa de Cabañas, a playa da Madalena, fixeron a playa privada. Lo siento mucho, pero yo lo siento, sí. La playa yo no vuelvo. E logo tamén, a ver, solo vemos... No vuelvo, no. Pois perderías esa camisa que me levas hoxe, Sí. Manel. Sí. Home, claro, se non Ay, no, volves. por ali esta camisa